con carácter ordinario. Que nunca hai nada limpio. Bueno, a primeiro punto do día. Aprobación da acta da sesión anterior. Alguna intervención? Sí. Dígame. Pois días, se nos permiten, queríamos facer dúas anotacións respecto á acta. A primeira delas é que nos gustaría que empezaran a constar cando nos cortan, vale? Porque na última intervención que temos aquí na acta, bueno, vostede dice o alcalde contrarresta todos estes argumentos, ao marxe de como se redacte eso, gustaríanos que consten cando non nos deixan falar. E por último tamén, respecto á frase na que se refiere á recepción do Verín Club de Fútbol, tal cual está redactada, parece ser que nos tiñamos algo en contra a que se recepcionara o Verín Club de Fútbol aquí, e non era eso realmente. Por o que nos queixáramos era porque non nos habían invitado. Non, o que quixen expresar era que estaban despedidos de que non vos avisaran. Vale, bueno, pois da redacción é bastante ambigua, nese sentido. O noso parecer, vamos. Votos a favor? Vos? Sí, sí. Todos. Con esas salvedades que esperemos. Bien, de acordo. O segundo punto do día, aprobación definitiva do plan especial da Preguiza, que colle todo o Parque da Preguiza desde a carretera de Vences hasta o río, parte que xa está feito, e tamén incluye un vial que vai desde a carretera de Laza á carretera de Vilela. De norte a sur, pois no sur empeza xusto onde acaba San Lázaro e sigue toda a marxen izquierda do río hasta prácticamente, non recordo, prácticamente o límite do concello. Creo que queda algunha cousa, algunha parcela aí que non está incluída. O plan especial pasou todos os trámites, aprobación inicial, exposición pública, informes sectoriales, todos favorables. A Xunta remitiu o seu informe. O proceso agora é que nós fagamos a aprobación definitiva, a Xunta xa fixo, e mandalo a publicar ao registro de planeamiento e o BOP empezar a ejecutar. Alguna intervención? Votos a favor? Vale. Abstención? No. Estamos aquí, alcalde. Está ben o de abstención. Leva o Partido Popular 40 anos intentando facer ese parque e agora cando chega a hora de verdad dice abstense. Bien, son cousas que pasan. Partido Popular a remolque. Que 40 anos ainda non naceu. Eu tampouco. Tampouco. Un día que teñamos de batallas, conto vos as batallas. Bueno, pois invítanos a cenar. Vale, pois non hai ningún problema. E ademais é interesante. Convenio ca Comunidade Autónoma para a convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para acceso ás diferentes categorías dos corpos de policía local e as plazas de auxiliares da policía local. Explica polo mellor o día. Sí, a ver, é moi breve. Este é un convenio marco que se fai coa Xunta, non? Concretamente para que se encargue, unha vez aprobadas as obras da policía local, de facer os exames, non? Básicamente, neste momento, estamos moi avanzados no que ten a ver con esa tramitación. Calculamos que antes de que remate o ano teremos aprobado unha OPE na que van distintos postos da policía local e, lóxicamente, con carácter previo ten que ser firmado este convenio para que eles despois podan executar. A nos libranos dun traballo importante, é dicir, que outros funcionarios da casa fagan os exames, bueno, desta maneira fan eles todo o proceso e parecíanos interesante, bueno, traerlo a pleno e firmar este convenio. Realmente o pleno que ten que decir é que autoriza o alcalde a firma deste convenio. Alguna intervención? Podemos añadir que nos liberamos deste proceso e que collemos xa policías formados. Non facemos agora o que se fixo sempre, facemos a nosa oposición, empezan as presións, despois o tío vai a formarse 6 meses, entonces non temos o grado de profesionalidade que é requerido nestes momentos. Vale, votos a favor? Unanimidade. Vale. Punto número 4, plan de medidas antifraude do Ayuntamiento de Verín. Estos son unha serie de medidas que teñen que levar nos expedientes. Prácticamente todos dependen os que veñen da Comunidade Económica Europea. Son unha serie de controles que hai que facer. Entonces, o Ayuntamiento contratou unha empresa, porque isto non é fácil nin de entender, nin de facer. Entonces, bueno, pues
aprobarse este plan de forma que cada vez que haxa un expediente, unha factura ou cualquier historia destas, pues, ten que pasarse ese filtro. Se non tes ese filtro, quedaste sin nada. Votos a favor? Bueno, se hai intervencións. Non, Ah, hai ben. intervención. Fala. No, pregunto se había intervencións, eu non teño nada que dicir. Non sei o que teño que dicir, imagínate. Eu pregunto. Punto número 5. Aprobación de Moi reconocimiento. rápido, unanimidade. Vale, punto número 5. Aprobación de reconocimiento extrajudicial de créditos 3.2024. Esta é unha cuestión técnica. Este reconocimiento xa foi, é a segunda vez que se trai. O que pasa que o anterior era de 2.600.000, creo recordar, e este de 1 millón e pico, porque non se contabilizou como había que contabilizalo e hai que volverlo a recoñecer, e repetir sobre repetir. Non son novas, así, están sempre na 413, nin aumenta ni disminuye. Sempre é un destas cousas que facían os interventores. Ahora, como lle pegamos un repaso, pois, cando fixemos a principio de ano o reconocimiento de 5 millóns de euros, pois olvidouselle de facer este, que xa estaba feito o ano anterior, pero como lle pasou o plazo, pois agora hai que meter. Alguna intervención? Ben. Bueno, vamos a ver. Hoxe traemos a pleno un recoñecemento extrajudicial que vostede... Por segunda vez. Por segunda vez, que é unha cuestión técnica, acaba de decir vostede, pero que además está moi de moda esta cuestión a día de hoxe, de facturas pendentes de gastos realizados fora dos presupostos do ano 2019, ou polo menos na primeira páxina do listado que se nos entregou, factura registrada do ano 2019. Exacto. 2019, 2021 e a maioría son do ano 2022, creo recordar. Sí, señor. Por valor de 1.141.109,59 euros. Bien. Nós, como xa dixemos, non nos vamos a repetir noutro argumentario, porque xa o levamos repetido hasta a saciedade, porque ademais vostedes, outra cousa non, pero recoñecementos extrajudiciais, pois traen a menudo. Temos claro, entonces, que vostedes, desde logo, estes recoñecementos extrajudiciais son o resultado de plasmar nos distintos presupostos partidas que non son suficientes para amparar o verdadeiro gasto que se leva neste concello. Claro, a nós chámanos a atención... Pode ser. Sí. Non necesariamente. Non necesariamente, pero casi que neste caso vai ser. Non. Entonces, a nós chámanos bastante a atención, porque ademais demos unha rolda de prensa fai escasamente uns días. Decíasenos por parte do señor alcalde na réplica que non nos enterábamos moi ben da situación económica do concello. E vostedes non paran de decir, tanto o alcalde como o tinente alcalde, que o concello goza dunha boa situación económica. Ainda que, bueno, repiten que isto non é unha hucha. Desde logo que non é unha hucha. Iso témolo claro, porque outra cousa non, pero como lle digo, reconocimientos extrajudiciales estamos cansados de aprobalos. Nós non, vostedes. Entonces, parécenos bastante chamativo o feito de que digan vostedes que estamos gozando dunha situación económica boa neste concello cando estamos recoñecendo facturas do 2019, que estamos no 2024. Estamos no 2024. Quérese dicir que, ademais, isto nós xa o falamos nalgún pleno pasado, dese pago medio a proveedores, estamos falando de que de 1.500 días tardamos en recoñecer, que non pagar, en recoñecerlle facturas a proveedores, na maioría dos casos, empresas propias de Verín, 1.500 días. Que a min, desde logo, non sei, parécenos unha barbaridade. Como para que vostedes despois salgan na prensa ou digan aquí, nas sesións plenarias, que o Concello de Verín goza dunha boa saúde económica. Non sei como goza dunha boa saúde económica, nos términos nos que estamos falando. Deste recoñecemento extrajudicial, ademais, dedúcese que se continúan realizando gastos sen consignación orzamentaria alegremente e sin ningún límite, a pesar, ademais, das advertencias lanzadas desde numerosos informes polo Consello de Contas, e que non vamos a repetir porque realmente vostedes teñenos igual que a nós, o cal poden o ler. Bien. Non numerosos. Que ao final quedou en nada. Siga. Bueno, quedou en nada, a advertencia está feita. Non, porque ao final foi a Fiscalía e a Fiscalía deu-nos a razón a nós. 0. Miren, na documentación que se nos enviou para preparar o pleno,
non existe pronunciamento da intervención sobre se existe crédito orzamentario suficiente ou non no presuposto prorrogado do 2023 para amparar o gasto derivado de toda esta inxente masa de facturación que está pendente e que se pretende recoñecer hoxe. Antes de aprobar este expediente de recoñecemento de crédito, sería necesario acreditar que efectivamente existe diñeiro para pagarlle mediante unha achega de certificación de existencia de crédito. Hai esa certificación de existencia de crédito? Sí, señora, pero non é necesario. Se é a súa opinión, non é necesario. Usted reconoce a factura ou non a reconoce. Se non a reconoce, xa non a paga. Pero se a reconoce, unha vez que a reconoce, ten que buscarlle sitio. Vale, e pasa a cola, pasa a tesorería. Ese é un camiño equivocado. Este é un camiño equivocado? O que usted dice, sí. Caramba. Sí, sí, home. En enero fixemos un reconocimiento de 5 millóns e tiñamos partido presupuestario. Pois collerá ou non collerá, pero hai que reconocelo. Bueno, vale, collerá ou non collerá, pero hai que reconocelo. Entón está reconocelo. dando vostede a razón. Entón aquí estamos reconocendo e despois pagarás ou non se pagará. Collerá ou non collerá. Non te adiantes pasos. O que estamos facendo aquí é o seguinte. Debemos estas facturas? Sí. Vale, temos que pagalas? Sí. Ahora xa buscaremos a maneira. Ese é o único que estamos falando aquí. Non te adiantes pasos, nin 7 pasos, nin 8 pasos. Bueno, pero... Vale, se te queres salir por os cerros dúbeda, como faz sempre... Non, eu non me salgo por os cerros dúbeda. Pois é o que estás facendo. Tú o único que hai que facer... Eu non me salgo por os cerros dúbeda porque non é unha cuestión que únicamente diga o Partido Popular. Temos aquí os informes dos interventores. Non, señor, os informes dos interventores non dicen eso. Non dicen eso, sempre o leire da vosa maneira. Tú faz un reconocimiento, quere decir que esa factura non foi contabilizada, pudo haber tido partida naquele momento, pero por o que fora non foi contabilizada, é o que suele pasar, e pasou moito, que despois explicarei xo, entonces agora quedou fora de presupuesto porque non lles deu tempo, porque non lles deu a gana ou porque non quixeron. Entonces, ao contrario, sale un remanente de tesorería. Se tú colleras o remanente de tesorería e restaras eso, estaba cero. Vale? Porque non é só mirar o gasto, hai que mirar tamén o ingreso. Entonces, que se fai agora? A estes señores debemos este diñeiro? Sí. Está reconocido? Xa está reconocido de antes. O que temos que facer agora é para aplicalo a este presupuesto e volverlo a recoñecer. É o que dice a lei, nada máis. E o resto todos son pamplinas. Vale? Agora, cando che diga eu despois... Eu sabe o que vexo de todo isto. Bien. O que vexo con este recoñecemento extrajudicial é deixar tranquilos aos proveedores. Porque a día de hoxe, mañá o que vai salir na prensa é, bueno, o Ayuntamiento de Verín, ou o Concello de Verín, perdóneme, recoñeceu facturas de gastos. Entón, chamarán a vostede e diralle o da Voz de Galicia, por un exemplo, ou do Diario de Tama e diralle mire, reconocichesme esa factura porque non sei que, Entón, vostede diralle, sí, xa foi a pleno. Pero cando van a cobrar? Porque estamos recoñecendo esa factura. Non, señor, ves como estás equivocada. Ves como estás equivocada. Eu agora deses señores todos, teño, imagínate, 10 millóns de euros na caixa, non é certo. E digo, non, depois vas te levar unha sorpresa. O sea, que ten cuidado que as firmes. Eu quero lle pagar unha factura de 5 euros ou de 1 euro a ese señor, sin estar reconocida, e non podo. Pero por supuesto. Vale, no, por supuesto non. Por supuesto non. Non me digas por supuesto que sea unha salida adiante, que non sabes que é así. Vale, que é diferente. Bueno, seguimos. Sigue. Mire, para nós sería necesario que o Grupo de Goberno Municipal nos ofrecese explicacións en orde da pésima xestión económica financiera. Primeiro, por non ter aprobado un presuposto, ainda que imagino cual vai ser o argumentario, porque vostede xa non lo trasladou un pouco na comisión o outro día, por non ter aprobado un presuposto do ano 2024, nin feita a liquidación do 2023. Bien. A pesar todo elo de ter a maioría para facer. Sí, a maioría sirve para facer a liquidación. Vostede non tería ningún problema. En aprobala, pero non en facela. E que as cousas... Qual é o problema para facer? Pois, tú sabes o problema que non temos interventor, a mí non me pidas imposibles. Agora a liquidación está feita e hai que aprobala, que aprobo eu, entregarase mañá ou pasado, pero hubo que contratala fora. Desde cando non temos interventor? Desde abril. Só temos uns días a final de mes para poder pagar os sueldos. Entonces, estarlle dicindo ao grupo de goberno, usted pode facer a liquidación, vale, poñemos o Diego yo aquí con a libreta e dice, ponme aí, tal. Non é así. Hai que ser un poquinho máis serios. Veña, sigue. Sigue. Mire, para acabar, porque senón eu creo que isto
o que é máis importante que entendan os nosos veciños é que o grupo municipal, desde logo, vaise a absteñer neste recoñecemento extrajudicial de crédito, porque, francamente, outra cousa non, pero nós vámonos alegrar. Creo que deberíamos estar, de feito, agradecidos de que moitos proveedores sigan traballando co Concello de Verín. Creo realmente que deberíamos estar agradecidos, como digo, e vámonos a absteñer. Pero eu creo que deberían facer vostedes un pequeno exercicio de reflexión de como se está levando económicamente este Concello, porque francamente non só vai a implicar o Concello, senón tamén o resto dos vecinos. Vale, mire unha cosa. Para decirlo claro, Sí. é que se quiten ese mantra da cabeza. Os ingresos pendientes deste ano non se fixo presupuesto porque hai 4 ou 5 ingresos, que son ingresos netos, prácticamente, que non se vai sabendo. A parte máis de 4 ou 5, daba igual facer o presupuesto que non facer. Entonces decidimos, ou polo menos eu o prevei así, se me equivocaba, pois me equivocaba, pero non me equivoquei. De presupuesto, este empezou prorrogado con 11.300.570.000 euros. Ao largo deste ano, recibimos 422.000 euros da Diputación, outros 400.000 do IDAE. E entramos co ingreso de abastecimiento e saneamento, que son 450.000. E a participación de ingresos do Estado correspóndenos, e xa se li publicado ante, outros 670.000. O cual, o presupuesto inicial vai aos 14 millóns de euros de ingresos. Pendientes todavía, perdón. Non. Non hai ningún ingreso pendiente. O PIE que ven o día 10. Vale. En cada modificación, según se iban facendo efectivos, puxémolos. Ahora quédanos a 10ª modificación, non a 9 que vai agora, a seguinte, de onde incorporamos de 670 e o remanente de tesorería que quedou dos anos pasados para poder facerlle hueco ese reconocimiento que dicías antes que non había. Entendes? Ahora sí hai hueco no presupuesto. Entonces, tú tes uns ingresos pendientes neste momento, neste presupuesto, porque xa hai parte ejecutada, de 10.645.560 euros. E tes pendiente de ingresar de ejercicios anteriores 3.350.000 euros. Que son eses 3.350.000 euros? Os impostos que nos foron pagando que van na ejecutiva. Entón, cada mes a mellor veñen 70, 80, o que llevan pescando a xente. Total, os ingresos pendientes do Ayuntamiento son 14 millóns de euros. Vale, agora vamos aos gastos. O do presupuesto inicial, e aquí xa podemos, porque está feito a 30 de junio, primeiros 6 meses, quédanos por gastar 6.182.000 euros, do que sería o presupuesto inicial. Faise a liquidación a 30 de agosto, pois hai nóminas que xa se pagaron, cousas que xa se pagaron, prácticamente todo. E temos unha 413 neta, onde vai ese reconocimiento neta, non a barbaridade contable que fixeron eses tíos, porque resulta que na 413 bruta, pois tanto un interventor como outro abusaron da conta 555, que son facturas pagadas sin contabilizar. Eu creo que vostede debería candidatarse a interventor de ayuntamiento. Sí, dígoche de verdad que sí. Dígoche de verdad que sí. Dígoche de verdad, si non o queres creer, tes a tua disposición todos os teus números. E despois colleste na 413, pois tamén hai pagados 300 e pico mil euros. Vale. Entón, tú veste ali unha burrada e quedas así. A 413 neta son 2.687.000 euros. Ese é a 413 neta. Porque hai unha parte conveniada, que xa non é neta, da que xa está unha parte en presupuesto, é dicir, por exemplo, que a luz é 1.300.000 ou así, pero témolo conveniado, entón este ano metemos no presupuesto o primeiro pago. E xa está metido que se meteu na modificación anterior. Entón, neste ejercicio, tú tes uns gastos sin inversión de ningún tipo de 8.887.000 euros, vale, no que queda de ejercicio. E tes uns ingresos
de 10 millóns, de casi 3, pero netos, 10 millóns que queden hasta ahora, 10 millóns 645. Vale? Ahora vouche explicar cuánto é a deuda, para que non vos volváis louco. A deuda, a largo plazo, divídese en dúas partes. A que está en o 0%, que é a da Xunta, que son, neste momento, 1.279.000, e a deuda a largo plazo, a que está cos bancos, é de 3.269.000. E despois temos a operación de tesorería, que son 2.600.000. Vale. A deuda non hai ningún problema, porque non a amortización fanse o día, xa puxen moitas veces o exemplo, é como se unha persona que gana 1.000 euros, pois paga unha hipoteca de 75. Iso está presupuestado. Multiplicáis todo por 12 e damos a realidade. A operación de tesorería. A operación de tesorería non é que nós non podamos soportar exactamente sin pedila. Podíamos perfectamente soportar o ano sin pedir a operación de tesorería, un pouco apretados, por o que sei. Pero claro, tú para acceder a unha serie de inversións que o que che digo aquí, que están sin contar as inversións, é dicir, destes 8 millóns que temos de gastos, incluindo a 413 completa, hasta os 10 e pico que quedan, eses son inversións, sabes? Porque o presupuesto normalmente queda equilibrado. Entonces, que pasa con esas inversións? Nós temos que pagar antes. E despois, a maioría deles devolvenos o dinheiro. Entón, ese dinheiro temos que ter. Neste caso, estamos falando de casi 2 millóns de euros. Que fostes vendo nas distintas modificacións, son subvencións, que nós temos que adiantar o dinheiro, pagar e vir. Porque po gasto corriente, agora, afortunadamente, pois non sería necesario, entendes? O gasto corriente, o único que hai que xustar é a basura e a depuración, porque os costes que nos puxo a Confederación Hidrográfica pois consumen todos os ingresos que se producen por depuración, só para entón, ese é o único que hai que facer. Na basura, desde que está feita esa ordenanza, non cumple co asunto. Entonces, isto si queres doucho por escrito, poñémolo na acta, isto é real, firmado cando veña un interventor que o firme, e verás que a situación é saneada. Dice, agora pregúntame usted. Pero entonces vostede xa lle fai o traballo ao interventor. Home, claro. Xa podía vostede ir adiantando os presupuestos. Porque te vou dicir unha cousa, eu non veño aquí a cobrar. Eso está moi ben. Eu non veño aquí a cobrar. Eu rompo unha cabeza e agora, afortunadamente, que non temos interventores que teñen o seu sesgo, con dúas empresas podemos entrar de verdade na contabilidade e desfacer toda esta marallada que había aquí desde hai anos. Moitos anos. É dicir, unha conta 555 pode ter como máximo 50-100.000 euros por unha extra que saliu por aí. É dicir, pago, e pois faz a modificación e metes en presupuesto e ten entradas e salidas. É como a ver onde debe. Unha conta 413 non pode haber ninguna factura pagada. Ten que estar aquí. E máis, nunha conta 555 non pode haber gastos de personal. Por exemplo, e cando se fai un pago, pois hai que contabilizar. Entendes? Non se pode vir aquí a cobrar 4.000 euros e marchar para casa. Pero, escoite, eso igual ten que decir vostede algún... Pero, a ver se me entendes. Grupo de goberno, que nós non vimos a cobrar... Pero non é o grupo de goberno. Eu estou contando a realidade. Eu estou contando... Non hai. 3.000 euros. Pero que ten que ver eso co que estou dicindo? Coño. Vale, pois venga. A realidade é a que é. Entendes? Entonces, según hai que botan guianos, hasta que te metes neles, les van tapando. Pero este xa non se mete máis. Entendes? Entre a empresa Burz, que é a que leva a inspección, que ao mellor está hoxe, sabes? Xa quedará todo ordenado. Ahora, dícesme tú, está claro como van, que temos diñeiro, que temos ingresos dese tinglao.
E outro manta non haberá que buscar. Se tuviéramos todo tan ben organizado, non estaríamos recoñecendo facturas do 2019. Para non buscar mantra, tratándose do Partido Popular, non fai falta nada. É dicir, cualquier bola, atírala por aí. Entonces, non me contéis historias, que eu levo moito tempo aquí. Usted é independiente, pero vai na lista dun partido que quizás... Bueno, vouche explicar. Ahora mismo, en cada fin de mes, estáse liquidando 413. 5.000. 413 e 24. Vamos a deixar a 24, quitar uns e poñer outros. 413 e 24. Ahora, o día 10 ingresan 670.000 euros. Nós temos aproximadamente 1.600.000. Por que temos 1.600.000? Neste momento na Caixa hai 1.058.000, vais ingresar a auga ya que ronda os 450.000 euros, sempre un pouquinho menos, e vamos a ingresar 185 da Diputación, que ainda non nos ingresaron, pero que non nos van a ingresar. Por dentro deste. A ese 1.600.000 vamos a sumar os 670.000 e vamos a descontar os 400 e pico da nómina máis os 100 e pico do IRPF. Vale, que ainda nos queda diñeiro. Pero vostedes as taxas do servicio de abastecemento de auga e o servicio de alcantarillado, para que o van a destinar? Como para que vamos a destinar? Sí, como ingreso, contabilízano como ingreso. Como se contabiliza a Caixa Única. Sí, claro. Caixa Única, sí. O sea, pensas que íbamos a pagar ao tipo 200.000 euros e que sigue cobrando el auga. Tenemos que cobrar nada. Sí, hasta aí, gracias, ainda vou chegar. Bueno, pues eso hai nesta modificación. O normal sería utilizar esos ingresos para pagar... E, por certo, vouche dicir unha cousa. Esa é unha cousa que se fixo aquí moitas veces. Entón, vouche poñer un exemplo. Ingresos de... Fixo moito tempo, por comodidade pura e dura. Ingresos da piscina, por exemplo. Da piscina climatizada. Van a unha conta. Ingresos de... O sea, gasto, pois... Eu que sei, do IRPF. Vai esa conta. E non pasa por ningún sitio. Pero tú que dices? O sea, pero tú que dices? Que coño é isto? Tú tens que meter todo. O ingreso aquí e o gasto aquí, non que entre que nin salga. Vale. Eso é... Vai a baixar neste mes. Os proveedores son uns 230. Os que se lle debe diñeiro. Dos cuales 100 son menos de 1.000 euros. Esos van todos este mes. E outros 100 e pico que van no mes que ven, máis que nada porque son muchísimas facturas, quedará po último, que xa son xente potente, uns 40 e tantos. Que o que quedará para diciembre, para noviembre, cando ingresemos o... Poñer todo isto en orden, que o explico, dou por escrito, incluso o cuadro de caixa, o que se vai ingresar cada mes, e o que non, e incluso do ano que ven, e todo ese tinglao, costa moito chollo facelo. Por eso vos falo, porque a min costoume moito, eu tuve que preguntar moito, eu agora teño feito, se tuviéramos aí unha pantalla do ordenador, que hubo que navío, eu podría vos decir mes a mes o que vou ingresar, hasta vos podo decir todos os plenos que hai desde aquí hasta a final da ano. Plenos económicos. Plenos económicos, veredes que na próxima modificación que vamos a mirar, pues esta operación de tesorería, que non está na modificación, porque non ten por que estar, pero hai que ter un pleno, e si está un pequeno crédito que probablemente non pidamos, pero ao mellor hai que pedilo, depende de como. E o último que temos sería o día 16 de diciembre xa para aprobación definitiva do presupuesto 25. Eso é como está todo programado. Vamos a feliz Navidad. Eso. E ao mellor hasta regalamos algo. Vale. Pero nós íbamos facer unha festa. Entonces, vou vos pedir un favor. A mí non me fai daño que vos critiquedes. Non me fai ningún. Home, para eso estamos. No, temos a obligación de fiscalizar un pouco. A ver se me entende. A mí non me fai de min dame exactamente igual. Sabes? Hai un programa establecido, un programa que costou moito facelo porque hubo que meter xente de fora porque a xente de dentro
non era capaz, se non che digo que quixera ou non era capaz, entonces a súa formación non lle permitía, entonces non se podía facer. Ahora, que co voso bule podedes generar un bulo, porque ao final é un bulo, podedes generar un clima adverso, por sí. Generáis un clima adverso. Non en contra do goberno. O goberno é igual. Generáis un clima adverso en contra do ayuntamiento. E vos xurastes aquí defender os intereses do ayuntamiento. Xurastes ou prometestes. A ver, perdone. Por Entonces, alusións, cuando... eu defendo... Escoita, no. Xurastes aquí... Victimizarnos, que tampouco é o caso. Xurastes aquí decir a verdade. E non estandes dicindo a verdade porque ni siquiera vos a preguntantes. Entonces, a crítica, o bulo, e todo eso está moi ben. Eu non me meto. Cada un ten unha diferente... Por educación e respeto non vou responder. Ten a súa maneira de pensar, que pense como queira. Exacto. É libre, que traiga as súas cousas, que traiga a súa proposta. Ahora, non me interpretes o que non é. Non me contes o que non é. Eu non teño que interpretar, señor alcalde, eu non teño que interpretar absolutamente nada, porque, gracias a Dios, pois, presupónseme ou débeseme presupoñer certa comprensión lectora, vale? E aquí, os informes dos interventores son os que son. Non é unha cuestión que eu levante pola mañá, faga así co dedo e diga pois voulle soltar ao señor alcalde e ao teniente alcalde que fan contratos fraccionados. Non, vostedes teñen aí informes de interventores que lle avisan de que estaban facendo contratos fraccionados. Vas con prejuicios e sesgada a buscar unha cousa que ten outra interpretación. E non preguntas, que se viñeras a preguntar non metías a pata como a estás metendo. E daríaste conta no lío en que te están metendo a ti. A ti, Pero eso xa te explicaré después. A ti no, a todos, porque es la portavoz del grupo. No, a ella solo. Vosotras ahí, en este juego, interventora accidental, porque son. ¿Y qué tiene que ver un reparo? Vamos a ver, ¿cuántos reparos tiene la Diputación? Los que tengan, me da igual. 8 millones. ¿Y cuántos reparos tengo yo? 4 o 5. ¿Y por qué es el reparo? Pero habla de contratación verbal, habla de facturas que llevan que no ha fiscalizado, todo eso lo dice ella, no lo decimos nosotros. Cuando usted dice que hemos quedado prometido... ¿Y qué tenía que hacer la interventora antes de hacer eso? Pues no sé. Yo no le he contratado. A interventora ten uns conocimientos, ou presupone que teñen uns conocimientos en base ao seu informe. Non vai subir onde o alcalde a preguntarle, alcalde, que teño aquí no informe? Non, pero ese é o caso que non se dá. Eso fixo moitos anos. Ese é o caso que... Non, pero escoitai, mame, que é máis razonable que ese todo. Tú, un reparo, é necesario levantar un reparo para pagar unha factura, por exemplo, pois que hai un non sei que, non hai nin partida nin hai nada. Entonces, teño que pagar porque guía acaba de caer un árbol e hai que quitarlo. Vamos a ver. Entonces, ordeno pagar. Ela ponme un reparo. Eu levanto. Vale. Que é o que hai que facer unha vez que está o reparo levantado? Facer a modificación correspondiente. Sabes? É volver a... Pero vostede mesmo, no argumentario que acaba de dar, vostede mesmo se ten que dar conta que está falando dunha situación extraordinaria. Esa é na que estamos. Hai un árbol, é extraordinario. Pero non estar facendo... Lara, coño, razona. Vale, ven, votos a favor, saco a abstención. Venga, votos a favor. Votos en contra. Abstencións. De aprobación de modificación de créditos e créditos extraordinarios e suplemento de créditos. É un pouco que xa falamos antes, dicindo que por o lado dos ingresos entra a parte que nos faltaba por cobrar do puente, 400 e pico mil euros, parte que non estaba no primeiro copou, e os ingresos da auga e do saneamento. O sea, 450 por un lado, 112 por outro, 400 non sei que por outro. Eso na parte de ingresos. E na parte de gastos, escoítame, na parte de gastos, aumentas unha partida para facerlle, porque non é todo facer o que non quere, aumentas unha partida... Ainda normal. Non. Perdón. Joder... Cuanto máis bo é un e máis vos quere enseñar e máis tal, porque un vou estar aquí toda a vida, pero, joder... Dios mediante. Non é esa a miña idea. Pero, chico, isto non é política, isto hai que sabelo. Porque depois tú ves e non o sabes. E se non o sabes, che fan unha cousa de eu que viñen aquí. Sabes? Iso pasoume a min. Estamos pasando a vos.
Se eu viñen aquí con 27 anos, e, bueno, non era nin isto, nin en comparación, 27 anos, veñéseme a falar dun remanente de crédito, non sei que, non sei quanto, que non era así tanto, ainda non había lei esa, senón aquí era máis estilo compadre, e tú estás máis perdido con carajo, entón hai que escoitar os que chismes, vaste facendo, e, pois, co tempo, pois, dominarás un pouco a cuestión. Entendes? O sea, eu entendo perfectamente que a vos é todo un mundo. Eu levo moitos anos aquí, non só os que levo de alcalde, porque xa estuve antes outros 8 anos, e encima nesta área, entendes? Na de Hacienda, e sei un pouco de que vai este rollo, pero que te vai enseñando a vida. O que quero é que o aprendades vos, para que cando se sente aquí, en lugar de decir tú dimes e tú dixeches, e dice, mira, por que en lugar de facer isto, non faz isto? Porque con isto vamos a tal cousa e estas cousas. E ao mellor eu douche razón, ou nós damos vos a razón. Eu, urgente, ainda que só son 4 ou 5, pero é que é perentoria ou tal, e ao mellor damos a razón. E agora, o único que estamos facendo nós é, o sea, vos, eu non, estou facendo, soltando unha cousa que non ten sentido, pero como é negativa, cala no rollo da xente. Porque a xente tampouco vai entender moito isto. E que tú penses que dices unha cousa, o único que dice, facéis como a Voz de Galicia. A Voz de Galicia ese outro día publicaba os que subiron as contas. E a nosa non está, pero está subida. Entendes? A nosa non está. Entón, como non podía dicir a deuda que tiñamos, puxo na portada, Everín debe 5 millóns. Vale, porque digas tú, entón vamos a mirar o listado, Everín non está. De onde o sacaches? De onde sacaches tú ese dato? Pois iso é o que hai que evitar, porque iso é o que fai a desconfianza do ciudadano. E fai que o ciudadano pase de todo. Entón, se o ciudadano sabe a verdade, está informado, pois está informado. Porque cando teñas un problema, como temos nós hoxe con este tema, agora empezaremos a solucionarlo, pero como tuvemos durante moito tempo, a xente ten que saber que temos un problema, que non é capricho noso. Temos un problema que estamos solucionando. Entendes? Entonces, sale o lugo, porque non sei que, porque non sei quanto. Non. Este Concello, nestes 9 anos, fixo unha inversión brutal de máis de 20 millóns, ni menos. É dicir, nós non aumentamos a deuda, máis ben reducimos un pouquinho, pero carece de importancia. E se tú vas ao inventario, o balance, cando o collemos, era de 33 millóns de euros. E hoxe vai casi nos 70, 80. Que tamén vos lo darei. É dicir, o nivel de actividade que nós lle damos ao Concello, sin aumentar a deuda, é pouco menos que espectacular. Pero non vou dicir eu. Agora, ese diñeiro de onde saliu? De nos generar, e a veces no fío da navalla, tamén non reconozco, generar actividade e facer actividade. Antes aquí, ¿cuántas facturas había? 500. ¿Cuántas hai agora? 5.000. ¿Por qué había 500? Porque estaba todo privatizado, entonces mandáballe a depuración 200.000, veña, mátate de aí. Con un tío, claro, había todos os meses. Se non hai pasta que chegue. Bueno, expliqueivos a modificación que é o que estamos agora, xa vos dixen onde veñen os ingresos, as modificacións, todos sabedes que ingresos gastos ten que estar equilibrada. Volvo a repetilo, os ingresos veñen de abastecimiento e saneamiento, da segunda parte do Copou e o ingreso que non é extra, que en líquido, que xa está ingresado na caixa do IDAE dese lado. E os gastos, fixemos algunhas novedades. Primeiro, aumentamos algunhas partidas no capítulo 2 para ir facendo hueco a este reconocimiento. Completarase despois co remanente de tesorería. E despois propuxemos varias actuacións. Unha, acabar a expropiación de Fontenova, que queda pouco. Tamén o que no PEI da Perguiza tamén puxemos un diñeiro para poder abrir, o sea, acabar de expropiar os terrenos e poder abrir a calle. Tamén é pouco porque queda, porque só son 2 os que faltan. Para ser exactos. Pero 2 veces. E despois, un proxecto importante que todos queremos, en general,
que o da Iglesia. O da Iglesia ten unha cantidad como vos diría, non é que sea simbólica, pero é como para que non, sabes? Pero tampouco eu quería poñer a 413 que van a capítulo 6, que é onde vai a ir dirigido o tema dos terrenos. E despois, se se produce e podemos aproveitar a oportunidade, ben, se non se produce, pois a mellor nin o pedimos. Pero probablemente e o deixe para 413 de inversións, porque así non me influye, se mete todo no capítulo 2, despois influyeme no cálculo da Forneto e pode non salir ben no cálculo do ano. Non falo máis. Votos a favor ou intervencións? Ninguna. Votos a favor? Vale. En contra. Acórdame que che de eses papel, mándochos por papel. A liquidación a 30, os ingresos pendientes, cual de tesorería o listado da 555 para que vexáis as barbaridades que se fixeron desde hai anos. A conta 55 é como un bolsillo, hai que quitar e hai que meter. Entón, se dice, bueno, na conta 55 tú sempre pensas que non hai nada, pero non. Vale. Hai máis puntos. Bien. Queda un punto... Xa está votado, non? Queda un punto que é o convenio coa Asociación Cultural Audiovisual Vía 14, que son os do FID, que non ten por que ser urxente, pero se queréis votamos a urxencia porque a secretaria dice que como non foi a comisión, votamos a urxencia. Porque non foi ditaminada na comisión. Entón, por iso hai que votar. A urxencia de tratar o asunto. Sí. De feito, normalmente deberíase ratificar o inicio, non por ser sesión extraordinaria. Non, só este punto. Non exactamente. Este punto porque foi que non foi ditaminado por a comisión. Bueno, votamos a urxencia da comisión para que podan ir comprando unhas cervezas. Votos a favor? Hai que non sei se hai intervencións. Con respecto ao último punto, non? Vale. Os votos. Venga, pues votos a favor. Feliz Navidad. Probablemente... Nos abstenemos. Bien, probablemente a semana que ven haxe outro pleno. Este pleno, como dixen antes, este pleno é po seguinte. Esperaremos que veña a secretaria, pero xa temos... é para incorporar o remanente de puta madre. O ano pasado 70 e este ano 670. Entonces, a todos. Non haberín. O ano pasado, normalmente, os ingresos... Menuda hucha, No, o que pasa é que cando se fai a liquidación, a ti lo que te ingresan todos os años son 270, unha cosa todos os meses. Pero é un ingreso a cuenta. E como 2 años despois, cando se liquida el año, pues pode ser negativo, pode ser positivo. Hai años que tuvimos que devolver o dinero. Entonces, pues no ano 22, despois da pandemia, hubo unha explosión de ingresos, andaban por aí, que vai facer con tanto dinheiro? Entonces, todos eses ingresos quedan aí, pero xa están repartidos seguindo a línea, non? Entonces, a partir de que tocaba os ayuntamientos, según o exceso, pois, o ano anterior eran 400 millóns de euros para todos os ayuntamientos. Bueno, tocaron 70.000 euros, benvidos xa. Pero este ano ten 6.000. Entonces, mandaron un papelciño de 200.000 euros. Vas a recibir 200.000 euros. Que máis? Será por 10. Este Pedro Sánchez. Non hai. O Estado non é Pedro Sánchez. O Estado non é Pedro Sánchez. Non hai color, non hai color. Ese gobierno. Bueno, se alguén quere que lle aclare algo en privado ou en público, aclaro perfectamente, pero Una masterclass. isto é o que hai. Hai que decir as cousas como hai que dicilas. Hai que decir as cousas. Igual a vosotros. No, a ti. Hai que decir as cousas como hai que dicilas. E se queremos razonar, pois razonamos. E se non queremos razonar, pois mira, cada unha... La verdad la decimos, Rosario. Vale. Son los informes de intervención. Vale, pues tú síguete basando en los informes de un funcionario que vas a chegar lejos. Claro, pues en los que hay que basarse. Sí, por lo carallo, estás tu boa. Piensas que los funcionarios son... No, el funcionario no, el habilitado nacional. Es igual.